Ola, nós somos alumnos e alumnas do Colexio Plurilingüe A Inmaculada de Lugo e queremos destacar o que consideramos que son sinais de identidade deste centro. Isto é o que nos define. Formamos parte dunha gran familia e neste lugar hai nada máis e nada menos que 600 razóns para educar. Pois sí, iso é o que pensan os nosos profes. Dende pequenos aprendemos cales son os nosos dereitos que celebramos, especialmente o día 20 de novembro. Sí, pero non somente ese día. Tamén dedicamos algunhas clases de tutoría a traballamos nos dereitos de infancia e nos protexemos contra o maltrato infantil. Efectivamente, aprendemos a detectar condutas inadecuadas e a facer o necesario para defendernos se alguén nos quere facer mal. Pero tamén aprendemos a respetarnos entre nós e por iso traballamos a hora do amencer, antes de comezar as clases da mañá e tamén nas titorías. Como os nosos dereitos son fundamentais, tamén hai charlas para que as nosas familias aprendan a detectar se nos pasa algo malo e así actuar en coordinación co colexio. Efectivamente, pero antes os nosos profes xa recibiron formación porque así contan con máis preparación para axudarnos. O deporte é moi importante para nós, xa que forma parte dunha vida saudable e axuda a desconectar e a relaxarse. E ademais, os nosos monitores e monitoras tamén reciben formación do programa Contigo para proteger os nosos dereitos e para saber como falarnos de xeito respetuoso, ainda que ás veces teña que poñerse serios. E non debemos esquecer que cada quen debe preocuparse polos dereitos das demais persoas e daquela a educación e solidariedade é fundamental. Claro que sí. E na nosa estadía no centro realizamos varias campañas solidarias, como Operación Xoguete, coa que recollemos xoguetes para familias desfavorecidas. É a Operación Kilo, coa que chegamos a recoller máis de 1000 kilos de alimento para diversas ONGs. E Luz do Sur, en colaboración con San Vicente de Paúl e a ONG SED. Deste xeito, o día de Noiteboa prendemos unha candea e sentímonos máis unidos entre nós e tamén cos países en vías de desenvolvemento. Este é o noso símbolo para valorar o que somos, o que temos e tamén para ser conscientes de que outras persoas non teñen tanta sorte. E non podemos esquecer a xornada do deporte solidario, na que colaboramos con SED para recoller fondos e incluso pasamos un sábado inteiro no cole xogando e comendo uns bocadillos e compartindo vivencias. E despois de todo isto, nos últimos cursos de ESO colaboramos tamén co comedor social e facemos unha festa para os nosos amigos de San Vicente de Paúl. É a nosa despedida solidaria. A voce que sí, porque queremos ser un centro referente en educación dos dereitos da infancia e da cidadanía global. Así que, a partir de agora, os dereitos da infancia e a solidariedade estarán aínda máis presentes no día a día das nosas clases. E ademais de facer todo iso, tamén estudamos. Non pensedes que non. Iso, estudamos e preparámonos para formar parte dunha sociedade empática, solidaria e respetuosa, porque somos persoas comprometidas e non podemos cambiar o mundo, pero sí o noso cachiño de mundo. Contigo